Bos días, lectoras e lectores do Atlántico Diario. Hoxe estamos con Brais e Paula, que son integrantes de Samba da Batea. Moitas gracias por vir. Gracias a ti. A ti por a invitación. Hoxe están connosco para contarnos a historia do grupo, cando vamos poder escoitalos, en que plataformas. Ademais, unha banda moi curiosa. Entón, creo que a primeira pregunta é obligada, porque Samba da Batea xa trae ecos o nome do Brasil. Como xurde a idea de montar unha banda que trae eses ritmos do outro lado do Atlántico? Se queres, Brais, empezar ti. Vale, sí, bueno, máis ben podría falar Paula disto porque realmente é como que a impulsora do de Samba da Batea, pero xorde un pouco tamén como dunha necesidade que estábamos falando antes, ¿no? Sí. De A través do estudo do pandeiro brasileiro, que é un instrumento dali, tiven a sorte de encontrar unha riqueza na música brasileira de distintos estilos, entre o choro, o pagode. Bueno, vimos que aquí había unha intención de a música brasileira a través dos ritmos percutivos, como son as batucadas, blocos de samba, pero que non coñecíamos o que era a música de raíz de Brasil. Entonces o que fixemos foi traer a esas grandes artistas, como pode ser Cartola ou moitos outros, Caetano Veloso, e achegalo ao que nos facemos tamén aquí, a nosa música tradicional, e facer esa fusión buscando un pouco as similitudes e a riqueza de ambas músicas de raíz, tanto brasileira como galega. No teu caso, eres unha das percusionistas do grupo que falábamos antes. Claro, non sei se antes tiñas experiencia noutra percusión e como descubres esa percusión Na brasileira. música tradicional galega, sí que nese sentido sí. A sorte que teño é que o meu círculo é músicos, maioría, entonces no momento que trasladei esta idea de bueno, escoitade isto, se facemos un grupo porque non hai música neste ámbito, neste caso Lois, Iago Ramilo, Carlos, Brais e Suso dende o primeiro momento dixeron sí, imos con todo e bueno, como soe pasar tamén na música brasileira, na música de pagode fan un churrasco e xuntas a xente a tocar alrededor dunha mesa poñes a tocar e dixo, que parece algo moi galego de estar nunha boa sobremesa, no? Coa túa botella de anís tocando, con as cunchas, con calquer cousa e entonces o noso primeiro tamén ensaio foi así, un churrasco e primeiro ensaio. E foi unha forma de engancharnos a todos porque era moi fácil entrar como nesta música de samba e de música tradicional, porque ao final está moi vinculada tamén co baile, entón está tamén vinculada co baile como que che apetece. Xa non o feito de participar nun proxecto así, senón de que o público quere moverse, quere bailar. De feito, fai pouco tivemos un concerto que era sentado porque era grabado e a xente decía, oh, que pena porque tiña que bailar e a xente estaba como agarrada pero quería moverse porque había unha necesidade de moverse, que ao final é unha necesidade primaria que temos. Claro. Bueno, pues como fan os músicos galegos para poder achegarse ao ritmo do Brasil? Non sei se facedes temas propios, se comezades interpretando temas propios dali para ir aprendendo, ¿no? Como foi ese proceso e que tocades agora? Pois nun principio comezamos eso, tocando temas dali tamén para impregnarnos desa música tamén, eso, aprendela e ver como sona, como se empasta e logo agora xa estamos neste proceso de fusionala e de temas propios, que tamén temos varios temas propios nosos que teñen esta fusión. De feito, hai unha cousa moi curiosa do grupo que tamén incorporamos gaita, que, bueno, gaita e pandeireta tamén, porque son como instrumentos de aquí que están de alguna forma tamén como vinculados cos instrumentos de ali, porque aquí temos a pandeireta, pero ali, por exemplo, teñen o pandeiro, que é moi parecido, con distinta forma de tocar. Diferente forma de tocar, efectivamente, pero é moi similar. Tamén teñen, creo, aí pode dicirme Paula, a tixola, ¿no? Tamén tocan a tixola, e nos aquí tamén tocamos a tixola. Entón hai como diferentes vínculos que vas a raíz de ir tocando e aprendendo a música dali, vas te dando conta que non somos tan diferentes e que temos pois eso, como unhas necesidades primarias de tocar pois un instrumento que de cociñar para sacarlle música, o sea, e a parte do idioma tamén, no? Que esa similitude que temos que é moi fácil, ainda que non coñezas o idioma,
por proximidade Sí, lingüística, fonético-lingüística, efectivamente, efectivamente. podemos conectar tamén. E xogamos tamén con nos nosos temas propios, non é creado por Brais, non quero sambar. Utilizamos tamén algunha estrofa típica galega que de alguna maneira fusionamos para conectar esas dúas. Moi ben. E agora que levades xa un tempo tocando os temas, non sei se tamén vedes relación pois, cos ritmos galegos, cos ritmos brasileiros. Non sei se hai certas coincidencias rítmicas ou sonoras. Hai algunha coincidencia, é complicado porque, sobre todo, claro, aquí en Galicia somos moito de ritmos ternarios e ali usan moito o 2x4, pero sí que é verdad que, por exemplo, o pasodobre ou outro tipo de estilos de aquí de Galicia tamén se poden vincular nese aspecto. Eu creo que máis ben é co tema da percusión que se usa, os tipos de sonidos, a temática das letras tamén. Sí, aquí tamén son moi nostálxicos e románticos e a maioría das cancións brasileiras van nesta línea, entonces sempre hai un desamor en algunha cousa que teña a necesidade de cantala con este sentimento que é algo moi da tradición oral galega, este tipo de cousas, entonces a conexión en ese sentido vai máis por aí. Sí que é certo que a nivel percutivo sempre hai certas cousas que xa por ritmos africanos e demais sempre hai unha conexión, pero neste caso vai máis por outra banda. Ademais tamén fusionamos con funk, entonces, bueno, facemos aí un pouco... Non é puro Non é puro samba. Claro, pero é que o samba ao final ten moitos subestilos. Sí, ten unha riqueza. Música tradicional, entón, claro, é moi rico. Entón, nese aspecto sí que é fácil, porque podemos coller dun subestilo e de outro e se poden fusionar. Sodes 9 integrantes na banda, que instrumentos poden escoitarse? Xa fomos descubrindo algúns, pero deses 9 integrantes que sodes, que levades a escena? Pois mira, temos... vou empezar polos ventos, porque eu creo que hai un que é bastante curioso, o instrumento de vento, non adoita escoitarse neste tipo de agrupacións. Temos trompeta, saxo tenor e saxo barítono, que este é como un instrumento pois que sustituiría máis ou menos o trombón, que é un instrumento así grandote, como un saxo grave. Logo temos a batería tamén, que non estou dicendo os nomes, Lois tocaría o saxo tenor, temos a Iago Ramiro que toca o barítono, a Desi Gómez que toca a trompeta, temos o Xo Feixón que toca a batería, temos aquí a Paula que toca percusión variada, a Carlos do Campo que toca tamén percusión variada, pero sobre todo está nas congas, rebolo, que é un rebolo, instrumento típico brasileiro, o rebolo, do pagode, está incorporado, e a cuica, que tamén é un instrumento brasileiro que adoptamos. E tamén, logo tamén temos na outra banda, temos baixo, que tocaría eu e canto, a Laura que canta, e igual toca trombón tamén, en breves. Sí, estamos aí a metela, porque tamén toca trombón, entón, pois, para intentar tamén integrala cos ventos, que estaría chulo. Logo temos a Iago Marta que toca guitarra, non sei se me deixo alguén máis. O cavaquiño, que tamén é un instrumento... O cavaquiño, que tamén toco o cavaquiño, toco baixo e cavaquiño, que é outro instrumento típico de Brasil. A que poderíamos equiparar o cavaquiño, para quen non o coñeza? Para quen non o coñeza... Un ukelele. Claro. É o máis próximo, que creo máis cercano para... Pero sería como maldito, obviamente, que nos perdonen todos. Pero sería como un ukelele con cordas de metal, por simplificalo o extremo. Claro, porque logo ten outra afinación, toca ser de outra forma, bueno, pero sí, sería como un ukelele. Moi ben. Onde podes coitar a xente a Samba de Batea e tamén onde poden seguiros para estar atentos ás novidades do grupo? Pois poden seguirnos en redes sociais, temos Instagram e Facebook, non? E logo tamén en YouTube. En YouTube temos varios vídeos subidos e en breve subiremos un vídeo dun directo que fixemos, o directo este que che dixen de... Estaba xente... ansiosa. De feito, como un vídeo directo, igual se ve a xente como intentando levantarse, e aí pois poderedes verlo. Sí, que no próximo mes estará subido, gravamos isto fai 2 semanas, entonces menos dun mes, está atentos nas redes sociais, Samba da Batea, para bueno, coñecer este novo contido que imos subir. Creo que aínda non tedes axenda de concertos,
pero máis ou menos cando esperades que podes retomar esas actuacións en No Vigo? Brao Sí. estamos convencidos de que sí, algo moi fresco, que va un solpor en calquer momento, como dirían os brasileiros ca súa cerveciña ou caipiriña, un bon momento para disfrutar dos nosos concertos, así que tamén facemos un chamamento a todos os concellos, que estamos abertos a datas, así que aquí esperamos para poder asendalos. Pois Brais, Paula, moitísimas gracias por estar hoxe connosco en Atlántico. Moitas Muchas grazas a gracias. ti.